Este é un barco pirata que ven do Mar da Prata. Debemos ir sen pensar porque Ourense non ten mar. Leva na tripulación o seu loro Simeón. Ola, eu son Simeón, un loro moi vacilón. Traballo de mariñeiro, recorro o mundo inteiro. Este está acreditado, estuve de ser o meu amo. A este feroz pirata chámate pata de lata. Non é torto nin pirullo, mas leva un parche nun ollo. Neste día soleado o pirata está dormiñado. Así que todos cargados, a ver se esperta enfadados. Atención, que farto de roncar parece que vai despertar. ¡Ah! ¡Bo día, Simeón! Bo día, amo da tripulación. Que día tan radiante, pelecer sería excitante. Dun lado do outro, o mar busca alguén con que loitar. Mais a busque un fracaso porque ninguén lle fai A caso. unha fantasma despistada ponlle nas costas a espada. Date aí, maldito bicho, non te movas que te espicho. A fantasma tripulada comeceu a retirada. Mais pra que non amolara, decidiu plantarse cara. ¡Anda aí, atorrante! ¡Fala comigo un instante! Que isodes falar? Certo, sei pelexar. Eu teño moitos amigos e non pelexo contigo. En troques de loitar podemos se querer xogar. Mas que me estás a contar? Eu non sei que é xogar. Eu podo te ensinar, imos xogar a pillar. Pillar? E iso que é? A ver se me vou perder. Pois eu teño que fuxir e ti tenme que perseguir. Eu tamén quero xogar. Gústame moito pillar. Nos estamos aburridos. Podemos xogar, amigos? Vale, imos para que lle toca comenzar. 0 a 0, miña caravela. Eu, mar, ti por la terra. Tocouche a ti, piratas. Corre, pata de gatas. Quédate quieto parado. Agora estás pillado. Sale por el navio que agora toca a min. Agarrete, fantasma. Xa te tiña boas ganas. Agora toca a mí pillar. Así que xa podedes listar. Pillados os dous, pillados. É que xa estamos cansados. Xa son horas de saltar. A tarde volvemos xogar. Loitar é moi aburrido. Isto foi máis divertido. Tedes razón. Vou cambiar. Gustoume moito xogar. Marchamos a toda Da presa presa que grande está na mesa. Eu non preciso comer. E non sei que vou facer. Como xoguei tan non gusto, non teño que un susto. Amoriño, compañeiros, vou pro meu mariñeiro. Marcho pro meu aposento, pero vou super contento.